Pois como vedes, hoxe non podo montar o puesto porque hai coches aparcados no sitio que nos toca. Este é un problema co que levan lidiando as colareiras moito antes de que eu tivera o carné para vir aquí, porque este é un dos 4 sitios nos que din que nos temos que poñer, pero non o temos señalizado de ninguna maneira. Xa non sabemos que facer, porque falaron co Concello 1000 veces para que se marque a igual que fan cos mercadillos e demais. Non sei se me podes axudar de alguna maneira, porque non sabemos que facer. Bos días, Patri, como estás? Hola, que tal? Te montando o posto aquí na Toxa, non? Si, un día máis. Hoxe ao meu grupo toca aquí porque hai 5 sitios na Illa da Toxa, somos 5 grupos. E bueno, hoxe tócame aparcar diante dun coche e bueno, despois as miñas compis, cando veñen os donos, axudaranme a apartar o posto un momento e despois volvo a colocalo. Isto xa... Isto é a que topades moitas mañás que vides montar o posto. O lugar onde tedes que montar o posto está ocupado por coches. Sí, bueno, isto desde que eu empecé xa era así, as miñas compis xa se acostumbraron a isto e despois de agosto sí que non hai tanta afluencia de xente, pero sí que é verdade que sobre todo en agosto está cheo. É isto que vemos aquí o que teñen que facer as compañeiras para marcar de algún xeito o seu lugar de traballo para que non lles aparquen aquí, non? Sí, porque así é unha maneira de que a xente entenda que está reservado. Patri, hai coche, pero temos que traballar. Claro. Queres que che bote unha man a montar? Bueno, se Veña. queres... Madrugas e chegas a encontrar o coche. É que hasta non dormes de noite pola ansiedade e así non podes porque, claro, aquí neste sitio sempre tuvemos este problema e nunca nos fixeron caso en este sentido. Pasan de nós e punto. E non é que teñamos nada en contra nin que tal, solo que nos fajan unha marca para que nadie aparque, porque son solo 4 aparcamientos, non son máis. Claro, durante o verán, que é cando máis traballades e canto menos o tedes, non? Porque claro, aquí non hai ningún sinal que indique que non se poda aparcar. Sí, nos, de feito, non lle botamos as culpas aos que aparcan cando veñen. Non vos preocupedes, apartamos isto, non tardamos, xa saídes, pero bueno, cando nos sentemos a falar con quen sexa, pois barallaremos unha opción que non moleste a ninguén, evidentemente, e bueno, que nos facilite o traballo. Los que están aquí el día anterior, pues ya cuando recogen intentan ponernos un sitio o unas piedras. Ciudades vos entre vos. Sí, o sea, esto es todos los días, no solo nosotras, o sea, mañana serán las que vienen después, el siguiente será otra vez lo mismo, o sea, es todos los días. E como reacciona a xente cando chega e ve que tes o posto diante do Hai xente coche? que é moi amable, pero hai outra que tamén dicen, señoras, claro, non hai nada que proíba, e tamén teñen a súa razón. Estas cunchas son as que poden atopar os turistas se veñen ás praias mismo de San Vicente. Aquí temos a mincha, a seda, que lle chaman a rosa do amor. Vai traballazo, Patri. Vai traballazo, recollelas, despois facer os colares e despois vir aquí e atopar un coche. Claro, Despois vir aquí e atopar un coche. pero ben que quedan No, despois. iso é unha maravilla. Chulísimos. Ti estás aquí pola túa boa. Claro, eu herdei a súa licencia e de vez en cando ven aquí, está unha hora comigo porque lle encanta falar coa xente, coas súas compis, coa xente que ven. Creo que nos uniu máis todavía, eu viña de pequena. E agora como me fai ilusión que se xiraran aos tornos, non? Estou eu aquí. Ela ven de paseo. Exacto. Patri, o dono do coche. Ah, bueno, pois axudadesme a mover a Home, mesa. por suposto, va. Imos mover a mesa para que poda sacar o coche, claro.